boas tardes a todas e a todos. Gracias por estar en este acto tan importante para os nosos deportistas. O día 14 de abril vai facer 44 anos que un rapaz de Perillo se presentaba ás eleccións cunha candidatura independente e que levaba uns proxectos moi importantes. Pero un dos máis importantes que me vou centrar nel, en pouquiño tempo, era o deporte. E foi unha persona que sempre me encantou o deporte. Practiquei remo no Club de Regatas na década dos 70. Anduve en bicicleta, recorrí o municipio todo. Me encanta a natación, que fixen judo durante 3 anos e cando me romperon un tobillo tuve que retirarme porque eu era músico e daquela non lle podía dar o bombo máis o chasto e tiña que retirarme, non? Pero nunca me retirei do deporte porque tiña unha ilusión tremenda en que neste municipio florecera por todos os rincóns o deporte. E ali empezamos unha loita tan grande. Era un soño en un municipio que carecíamos de todo, pero un soño que parecía imposible e que hoxe é unha realidade inmensa, non? Da que me sinto orgulloso por todas cantas persoas fixeron posible durante tantos anos, desde cada parroquia, desde cada club, desde cada sociedade, que eleváramos o nivel do deporte á categoría que hoxe temos aquí. Acabamos de falar de campeóns de España, de campeóns de Europa, de campeóns do mundo desde Oleiros, non? Eso é un orgullo tremendo. Non vos imaginades para min o que supón como persona, como alcalde, que creía firmemente que sería posible algún día isto. E non só isto que temos hoxe, sino que será moito máis. Nos metimos a montar cantidad de infraestructura deportiva. Me acordo naqueles primeiros días, había 2 piscinas que estaban cerradas, a do Hotel Porto Cobo e do Club Eiramar, e as emparchamos, as enchimos de agua e ali empezamos a dar cursos de natación. Estou falando do ano 80. Pasaron xa moitos anos. E así facíamos excursións por todo o municipio cos nenos e levamos detrás o coche escoba e íbamos 50, 70 nenos e nenas polas carreteras, cas bicicletas. Era unha forma de despertar. Enchimos nas casas do povo de salas para que se fixera judo. Quer dicir, fomos facendo todo o que podíamos ao inicio con poucos recursos e cando tuvemos máis, polideportivos, piscinas climatizadas, hai un montón de instalacións deportivas, campos de fútbol maravilloso. Bueno, eu non son forofo do fútbol, teño que dicirlo tamén. Eu son forofo dos deportes minoritarios. Non quero dicir, respeto, eu teño un fillo futbolista que é buenísimo, dicen, pero eu non son forofo do fútbol. Eu son forofo e persona que lle gusta loitar por os deportes minoritarios, esos que nunca salen na televisión ou que os ocultan, non? E que non salen na prensa cando teñen os méritos tremendos, non? Cando teñen os méritos tremendos. Por tanto, nesa línea desde Oleiros estuvemos traballando moitos anos, pero non foi o meu grupo político, foron as persoas que durante tantos e tantos anos traballaron caladamente cas familias, porque vos, as familias, sodes o importante. Se os pais e as nais non levaran os fillos ás actividades, o fillo nunca se tería iniciado en algunha actividade deportiva. Por tanto, tedes un mérito tremendo, seguir nesa línea, cuidar estes tesoros que tedes tan grandes, entre todos fagamos que o deporte en Oleiros sone con palabras de ouro como xa está. Por tanto, non vos dou máis a lata. Moitas gracias a todos, a todas, seguir traballando reo, porque nós seguiremos facendo ca vosa confianza. Nada máis e moitas gracias.